había medios. Non había medios tampouco para estudiar, porque aquí non había posibilidad, ao mellor, de facer unha carreira ou de facer un oficio. O oficio antes era ir para a casa do que tiña o taller, ao mellor, e botabas ali 4 ou 5 anos traballando gratis. Non, pagabas, ao principio ainda pagabas. E ao principio ainda pagabas para que se daba a comida, e para que se aprenderan o oficio, e despois ti ou seguías traballando ali e te quedabas con o negocio do señor ou montabas o teu, se podías, pero se xa era xente con moita suerte e con moito. Mira, estamos falando que aquí en Ladín hai por aí 60 anos non había bachillerato superior, non había hasta FB, ou hasta que sería hoxe, hasta 14 anos. Había que facer outro. Sí. Hasta segundo de eso. Hasta segundo de eso. E non todos se podían sacar, porque despois, noso irmão máis que ten agora 73 anos, foi a Vilarantía. Sí, antes tiñen Que aquí en Ladín non había bachillerato, empezou despois. Bueno, declarar unha carreira, esa palabra na casa non se oía. Non. A non ser que te meter as curas, os homes curas. Os homes iban para o seminario, moitos iban para o seminario, empezaban o seminario precisamente para estudiar. Sí, que era. Non estamos falando o mismo que antes, non de tantos anos. Sí. Porque, que fai? 40 anos, 50 anos, que ainda pasaba iso. E a maioría da xente non sabía o que era estudiar. Mira, eu acórdome que noso pai, a primeira persona que quitou a carreira de Universidade de Barcelona, ou ti, non sei, e bueno, ele estaba todo orgulloso de que precisamente ter netos que puderan ter unha carreira universitaria. E para ir o orgullo máis grande era que os seus netos tiveran unha carreira universitaria. Porque nunca nadie... Porque na súa familia non houbera ninguén que a tuvera. Eu por parte de meu pai fui a primeira, e por parte de miña nai, pues debía ser a segunda ou a terceira, porque teño dúas primas máis maiores que a mí, que estuveron, que emigraron os seus pais, estudiaron en Barcelona. Na casa de meus sogros, por parte de meus sogros, as primeiras universitarias que foron as miñas fillas. E bueno, é un orgullo para eles, os vos abuelos era un orgullo que tuveran unha carreira, porque eles non tuveran ninguén na familia que estudiara. Pero non tiñen non había variedades. non había medios, non é que foran máis, o sea, que foran menos listos, é que non tiñan medios nin posibilidades de pagar unha carreira. Non podían. Non sabía con que... Non había con que pagar. Ti non podías ir a Santiago Eu, Pontevedra, ou claro, non había. non había maneira de irte para Santiago a estudiar unha carreira, porque non podías pagar, non se podían pagar. Os pais non se podían pagar, ainda que quixeran. É que aparte pensade que se cada tiñan para comer malamente. Entón non podían facer outra cousa. Facer así algo do que nós vos contamos, que vos dixeran, bueno, pois agora hai que botar unha temporada sin un móvil, por exemplo. Hai que pensar eso, vos imaginaros que de repente pois non funcionan os móviles. Acho para poder quitar. E sin televisión, que televisión tampouco tiña. Sí, tampouco teñamos televisión. Esa non digo outras cousas, eu non digo un cuarto de baño, eso xa non digo. No. Pero móvil e televisión, que faríades, saber? Xogar. Xogar, claro. Non podíades morrer